E cada vez son máis os que empregan a bicicleta a diario como medio de transporte nas cidades. Dende hai anos estás a traballar para promover e facilitar o uso deste medio de transporte sostible e saudable. Iria Soengas. Si, co paso dos anos as cidades foronse adaptando para converterse en entornos máis favorables para os ciclistas. A implantación dos carrís bicis ou de servizos públicos de alugueiro de bicicletas son algúns dos pasos que se deron para fomentar este medio de transporte sostible e saudable. Tamén as campañas de concienciación aos condutores para fomentar unha mellor convivencia nas estradas cos ciclistas. Con todo, queda aínda traballo por facer para equipararnos outras cidades europeas en que as bicicletas mesmo superan os coches nas rúas. As bicicletas son cada vez máis para as cidades. Quenes as usan a diario destacan que son un medio de transporte rápido, barato e que permite facer exercicio e coidar o medio ambiente. As cidades traballan dende hai anos para ser máis amables para os ciclistas, creando carrís bicis ou servizos de alugueiro de bicicletas. Con todo, queda traballo por facer para que os coches perdan protagonismo a favor das bicis, como acontece noutras cidades europeas. Máis carriles bici, máis zonas adaptadas a poder salir nela. Xa os coches que te respeten un pouco máis. Pero ademais dun medio de transporte, as bicicletas son tamén unha afección para moitos que aproveitan as fins de semana para sair de ruta, ben sexa por estrada ou polo monte. E al final me acabo enganchando porque, digamos, desconectas de todo, non dependes de nadie para disfrutar e aquí estou. Desconectas moito dos problemas que poidas ter ou preocupacións e pásalo moi ben. Boa mostra da paixón que desata o ciclismo son as moreas de clubes ciclistas que proliferan na nosa comunidade. Hasta que encontrei o Club de Oros. E depois empecé a preguntar e, vin unha vez e xa te enganchas para compañerismo que hai. Salir en grupo con toda esta xente, a facer novas amistades e a estar ao aire libre. Ben sexa en rutas longas ou como medio de transporte diario, que está claro que andar en bicicleta está de moda.